Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. Hoxe imos a falar un chisquiño sobre a chamada Idade dos Metais, que, dependendo do territorio onde nos movamos, podemos dicir que abarca aproximadamente entre o 4000 e o 3000 a.C. ata o 700 a.C. Antes de comezar a falar da Idade dos Metais, é preciso recordar que todo historiador ten en mente ordenar o pasado ao futuro, pasado, presente, futuro. Entón, para poder bucear e entender perfectamente esta etapa, o que imos a facer é dividilo en tres categorías. A primeira delas é a idade do cobre, que é cando os seres humanos empezan a utilizar por primeira vez este tipo de metais para a elaboración de ferramentas. A segunda categoría, e máis tarde no tempo, é a idade do bronce, que é unha fusión entre ese cobre e o estaño, dándonos como resultado este metal. E finalmente, na cronoloxía do tempo, temos a idade do ferro, que é coa que se pecha a idade dos metais, e evidentemente é cando se aprende a forxar o ferro. Con todo, sería un error comentar que o uso dos metais comezou directamente coa idade dos metais, valga a redundancia, senón que xa con anterioridade na región do Crecente Fértil e en concreto no período do Neolítico en torno ao milenio 6, é dicir, do 5000 ata o 4000 aproximadamente, xa temos restos e rastros que nos indican que estes metais se utilizaban con anterioridade, como por exemplo o ouro, a prata, o chumbo ou o mesmo cobre. No entanto, eran moi pouco utilizados, moi pouco frecuentes no seu uso diario e, polo tanto, apenas estaban generalizados na sociedade. É por esta mesma razón que o inicio da idade dos metais, e polo tanto da súa primeira categoría, é dicir, a idade do cobre, non comeza ata inicios do cuarto milenio, é dicir, dende o 4000 a.C. en diante. E cal vai ser a razón por a cal se empeza a generalizar este tipo de metal? Pois principalmente por un gran avance tecnológico, que vai ser a invención do forno e, polo tanto, da técnica de fundición, donde, basicamente, a través de carbón vegetal, lográbamos alcanzar temperaturas extremas coa capacidade suficiente de fundir o metal que nos quixésemos, a xexo cobre, o ouro, a prata ou o chumbo, e logo, por medio dun molde, darlle a forma do instrumento que nos realmente desexásemos. Non entanto, hai que dicir que o cobre seguirá sendo un material pouco utilizado, pouco habitual nesta época, debido principalmente á súa característica branda. Entonces eran materiales, ferramentas que se gastaban con moita facilidade. Había que desechalas. Esta foi a razón pola cal se continuase utilizando a tecnoloxía de pedra como preferencia e ao mesmo tempo se relegase este tipo de instrumentos de cobre para un uso de decoración, de adornos e de prestixio social. Por exemplo, un colar, etc. O paso cara ao uso real de ferramentas metálicas no día a día, no traballo, na agricultura ou na gandería, será coa idade do bronce, que comeza a finais do cuarto milenio a.C. e rematará aproximadamente a inicios do segundo milenio, é dicir, entre o 3300 e o 1300 aproximadamente. Cal é a razón de que agora ese metal se comece a utilizar no día a día do traballo das persoas? Principalmente a fusión do antigo cobre con outro material moi importante, que é o estaño, que nos dará o bronce como un metal moito máis duro e máis resistente que o que vai a permitir o seu uso diario e será a primeira vez que se empreguen e se fabriquen ferramentas como armas, cuncas ou xerras metálicas. Por último, o fenómeno que provocará o desplazamento definitivo da tecnoloxía de pedra será a entrada na idade do ferro de finais do segundo milenio a.C., entre o 1200 e o 1000 a.C. A razón é evidente, o ferro é un metal moito máis resistente e duradeiro que o bronce, entonces empezarase a aplicar incluso máis que antes nos instrumentos diarios, armas ou calquer instrumento de labranza, etc. Cuncas, xerras, etc. Ao mesmo tempo, é importante mencionar como se sustituirá a anterior técnica da fundición pola do forxado, é dicir, a utilización dunha forxa. A diferencia da anterior, que se quería conseguir o instrumento a través dun molde por medio da fundición dese metal, agora a idea será calentar moito o metal que nos queremos transformar e a través de golpealo darlle a forma desexada. Isto era algo moi importante, xa que o ferro necesita unhas temperaturas moi altas para alcanzar o seu estado líquido. Unhas temperaturas que, sin duda, eran imposibles para a época da idade dos metais e da idade do ferro. Entonces, a opción máis viable simplemente era ablandar o material, o ferro que nos íbamos a utilizar, e logo, a través de golpealo, alcanzar a forma que nos desexásemos. Agora ben, a introdución do metal na sociedade suporá un salto cualitativo no uso da tecnoloxía.
O cal lles tenderá á sociedade unha serie de comodidades que antes nunca se viran. O cal acabará transformando todo o estilo de vida e que nos imos a concretar basicamente en 5 puntos. O primeiro deles é unha mellora da produtividade agrícola, principalmente pola introdución de ferramentas máis resistentes e tamén máis útiles. O cal provocará un aumento da cantidade do cultivo que nos podemos producir e que, en general, acabará producindo o que nos coñecemos como un excedente, un sobrante, que acabará tendo dúas salidas. En primeiro lugar, servirá para crear reservas para o inverno e non pasar fame nun futuro, así como poder vendelas e comerciar con elas intercambiando por outros produtos que nos escaseen, como por exemplo outros metais. Entonces, esto lévanos directamente ao segundo punto, porque eu mencionei a palabra comercio. E aquí, na idade dos metais, onde se empeza a desarrollar o comercio tal cual entendemos hoxe en día, e que sustituirá a antigua técnica do troco que nos víramos no Neolítico. Especialmente falamos dun comercio a longa distancia, xa sexa terrestre, atravesando miles de kilómetros, ou marítimo, atravesando miles de millas. Para poder lograr isto último é necesario introducirnos no terceiro punto, que é o desarrollo das tecnologías dedicadas ao transporte, principalmente 3 tecnologías. A primeira delas é o desarrollo e o aumento do tamaño do barco, o cal imos convertilo en máis resistente e ao mesmo tempo imos empezar a utilizar a vela, o que nos permite un transporte marítimo. De igual maneira tamén se inventará a roda, que nos permitirá desplazarnos dunha forma moito máis cómoda por toda a superficie terrestre. E definitivamente empezaremos tamén a utilizar o cabalo como un animal de montura, xa sexa cunha montura individual ou a través dun carro para o cal necesitamos de novo a roda. O cuarto punto venos a dicir que se vai a lograr unha total especialización do traballo, unha especialización que xa comezara no Neolítico, pero que desembocará totalmente na idade dos metais, xa que agora as actividades son moitísimo máis variopintas e moito máis complexas entre elas, e se unha persona quería destacar, por exemplo, no comercio, non se podía dedicar á agricultura ou a forjar metales. E finalmente, a introdución dos metais vai a permitir o quinto punto, que é a consumación da desigualdade social nesta época. É dicir, que o excedente que mencionáramos anteriormente, esas forxes de cultivos ou de metais, vai a provocar un desbalance na riqueza da sociedade, creando o que son os ricos e o que son os pobres. Nesta época, en a actualidade, riqueza é sinónimo de poder. Entonces é aquí onde empezan a formarse os grandes xefes, os grandes caudillos, e isto levarános a conducirnos tamén á existencia de sociedades moito máis complexas, cunha política refinada, cunha economía refinada e cunha religión refinada, construindo grandes templos, grandes avenidas, carreteras, etc, etc. Xa para finalizar este vídeo é preciso situarnos e localizarnos xeográficamente nas primeiras rexións onde se vai a producir este desenvolvemento do metal. De novo, imos a retornar a esa rexión que coñecíamos como crecente fértil, sendo a civilización mesopotámica e a civilización egipcia as primeiras grandes civilizacións do seu momento. No entanto, isto non quere dicir que o metal, o uso do cobre, o uso do bronce, o uso do ferro non se espallasen polo resto do mundo. Por exemplo, en Europa tamén podemos encontrarlos, pero dunha forma moito máis tardía a estes dous sitios mencionados, a excepción dun pequeno reducto de Europa que será a Península Ibérica, donde os metales entrarán dunha forma tamén moi temprana. Entonces, hasta aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Adiós!